A Concellería de Educación de Noia presentou esta mañá a Semana Saudable, unha actividade pioneira que se desenvolverá en colaboración cos centros educativos do municipio e as asociacións Acreva e Misela. Este ano a proposta xirará ao redor dos queixos galegos, con DOP. É un novo proxecto e neste ano titulamos Saberes e Sabores de Galicia, unha semana para descubrir os queixos galegos con denominación de orixe protexida. Pois comentar que esta actividade innovadora para os centros educativos e diferentes asociacións do noso Concello de Noia é algo pioneiro que apostamos por elo porque pensamos que é importante que os nenos aprendan, neste caso, pois de onde ven o queixo. O queixo galego, o queixo con DOP. E, pois eso, é importante que sepan a orixe do queixo, saber de onde ven o queixo, que diferentes tipos de queixo temos, como se elabora ese produto tan tradicional na gastronomía galega e destacar pois o queixo galego como patrimonio gastronómico que temos na nosa contorna. A catadora de queixo Salomé Beiroa será a encargada de dirixir cada unha das xornadas. Por que esta idea? Por que nenos? Porque do que fagan os nenos hoxe ou do que lle amosemos aos nenos hoxe depende o que fagamos nós no futuro. E eles son un pouco os transmisores e os encargados de saber o que temos, de valorizar o noso produto, a nosa materia prima, saber de onde ven e, sobre todo, sacarlle a rentabilidade a anos vista. Non? Eu voulles dar a probar leite. E voulles explicar por que dese leite sale queixo. E voulles explicar como. E o queixo non sale da nevera, sale dunha vaca. E hai un proceso no medio onde conseguimos ter ese produto final, sempre con distintivos de calidade diferenciada, neste caso denominacións de orixe protexida. Por que? Porque buscamos que teñan unha trazabilidade, unha calidade de produto, unha tradición, unha historia e unha cultura, e que estea reflexado nesas accións. A actividade que se desenvolverá a semana do 24 ao 28 de febreiro conta tamén coa colaboración do selo Galicia Calidade.